Non se me de 11. Si, chegoulle ben. Pero bueno, tamén é tempo de frío, non podemos vivir así. Pois anos que temos, que temos. Un día, un grupo de rapaces xuntámonos para representar a Vila Xoán, porque en ese momento aquí non había comparsa. O ano anterior houbera unha que lle chamaban os pelegríns. E claro, metéunos así a 2 ou 3 un pouquiño gusanillo de dicir, bueno, pois a ver, por que non facemos unha comparsa de rapaces e tal. Pero claro, nós queríamos ingresar en esa comparsa. E bueno, fomos a falar con eles no 94, claro, pensando que a cousa que tiña continuidade. Conta mala sorte que non sei que pasou, uns e outros e tal, e ao final nos foi o ano pasado, porque foi ano santo, foi un cachondeo e tal, nós este ano non facemos. E claro, quedamos sin santa, mas sin limosna, quedamos coxos, non había a que botar a man. Entonces, oye, por que non facemos nos unha comparsa e tal? Claro, aquí había un che de anos que había comparsas de antes antiguas e tal, pero eso quedou no anonimato porque os vellos foron morrendo, a xente foi desaparecendo. Aquí o que se conservaba era a Peña Solfato. Nese ano xa non había, o último ano debeu ser no 82 ou así unha cousa, cando morreu o presidente, xa a partir de aí xa quedou en nada. Entón xa digo, no 94 empezamos, xuntándonos ali unha pandilla de rapaces que tiñamos os sábados un grupo que chamamos o grupo juvenil, ali no salón parroquial, empezamos ali a de bromas, a ensayar e tal, hasta que a cousa foi collendo un pouco de forma, e era para presentarnos a Vila García, porque era o único sitio onde había algo de premio, para ter unha churrascada e xuntarse e tal. Bueno, e así foi, xuntámonos, empezamos a ensayar, as letras compuxenas eu, collín unhas músicas e tal, e armámos a historia. Pero con tan mala sorte que chegado o seu estreno, o seu día, o domingo, pois o director, que neste caso son eu, puxeme mal, dou un cólico de apéndice, e inmediatamente corre na misa das 12, porque en ese momento era San Cristán, e o cura acabou a misa e dixome, mira, vámonos, porque isto a cousa pinta mal. Chegamos a Pontevedra, isto está moi verde, estou cooperado. E chamín a eles, mira, eu non podo ir á tarde, porque eu estou en Pontevedra, que daquela non había móviles, chamín a unha casa de non me acordo, e pasou isto, os traxes feitos, que os traxes non era nada, mas simplemente un gorro de mexicano e un poncho de un cacho de alfombra destes de tal, non sei, porque non había, era unha cousa así do xe pa mañán. Entonces, unha das que estaba no grupo dixo, bueno, pois vamos a ir por riba do que sea, porque estamos moi ben ensayados, a cousa vemos que tal, e vamos a facelo nós. Eu animeños e dixen, ide, non perdelo tempo, que estamos apuntados, que sala o sol por donde sala, non vamos a perder nada. Efectivamente, o concurso era, que daquela en ese momento era concurso, xe festival, era na Plaza de Galicia, ali na calle, na rúa, e efectivamente, presentáronse, eu salindo do quirófano, e un señor daqui, que era veciño, que estaba ca súa sogra ingresada, porque o cura marchou, deixoume, e miña nai non beba hasta a noite. E el, claro, había que operarme de urgencia, e dixo, familiares de fulano de tal. E non había. Entón, este señor chamaba Ñiquinote, xa morreu, en paz descansa, que era veciño daqui do campo. Dixo, non se preocupe que vou con el para o quirófano. Veu el de familiar, efectivamente. E cando salimos para fora, dixo, que estuve oindo a radio toda a tarde, e nombraron aí unha comparsa de Villajuán, que non se sabía, era a primeira vez, e echaban a Jota e media, e eu, medio anestesiado na camilla, cantando as cancións da... Coño, e tamén as sabes ti, e logo ti, sí, que pasou isto, que eu son o que armei e tal. Má, podes que ganaron o terceiro premio. Bueno, unha alegría nunca vista. Pois mira, pois o nombre foi unha cousa que non tiñamos moi clara e moi decidida. Os primeiros ensaios que empezamos a tal, oye, temos que ter un nombre. É que non me llevamos a poñer, un dixo os mariñeiros, outro dixo, máis ben enfocado ao noso daqui do pueblo, non? Vila Xoán, mar e tal, acórdome ben, un dixo era os
os melgachos, varios nombres, os melgachos, os xeiteiros, os dos xeitos, non sei que, distintos nombres relacionados todo co mar e co mundo da pesca. Pero iba un ensaio, viña outro, non nos dábamos decidido, e nunha destas estaban ali dúas berrando, as rapazas, dúas amigas, eu así non voi, isto non me gusta, isto non lo pongo, o de sempre. E salta outra que chega ao intre na conversación. Bueno, carallo, tal para cual marajota me de sempre estamos no mismo. Eu que dime ca copla esa, e dixo eu, señores, acabar de ensaiar, xa temos nome para a comparsa. E cal é? Marajota e media. Non foi así, estivemos na baldosa cantando. Era o club juvenil daquela, máis ou menos. Eu era a maior de todas. Estaba miña filla Eva no medio, entonces levoume tamén, e o pai. E fomos de chinos, e tuvemos un éxito, bueno, buenísimos. Me acordo que íbamos pintadas de amarillo, e dicía Luís aquí, dicía a xente, comede moitas filloas, non ves nos camarillos estamos a comer tantas filloas. Dos ovos. Dos ovos. E todo foi así, eu empecé así cos rapaces todos, era unha juerga tremenda. Nós a verdade é que somos moi ben levados entre todos. Discutimos moito polos traxes, eso sí. A hora de facer os traxes, nunca estamos, sobre todo as mulleres, os homens non se meten en nada. Inda que os poñas medios desnudos é igual. Pero as mulleres somos para iso, bueno, somos máis coquetas, todos nos gusta ir ben, é unha dá unha opinión, e resulta que a outra non lle guste, temos que andar así, arrifamos. Xa sabes que costa moito traballo encontrar o que lle guste a todo o mundo. Entre elas, non sei se vou falar ben ou mal, ás veces teñen as súas diferencias. Pero, bueno, ao final poñense de acordo e teñen que poñerse de acordo para poder chegar a facelos. Se non, os diseños traenos a comparsa. Os modelos escóllenno entre eles. Eu limítome a facer o que me piden. Todos os anos paso o mismo. Sempre vamos un pouco xustos, sempre. Cando non é porque empezan en febreiro, é igual que empecen en marzo. Vamos sempre con retraso, sempre. Non sei se nos dormimos ou que nos pasa. Ou que nos levan demasiado tempo os disfraces. La rebandiera Fedepón Marisquimbú, la primerita y única los Alibú, compitipala mi sudor y calimbú, reclamará su adibú, compitipala mi sudor y calimbú, para cantar siempre eres tú, aló, avante pites den, alaben teupai, alaben candú, aló, avante pites den, piollotes, camarotes, viva la revolución, chimpón. Isto para que é? A televisión de Galicia. Para a televisión de Galicia. Para mandar a tío Pepe o está en Buenos Aires. Sí. Pero que é de algún programa en particular? É da Repichó. Mira que aquí. Non sabíamos. Que non dais esa nota. Outra marajotiña. Non me vale. Outra marajotiña. E andai. Esa nota é que quero. Aquí estamos un ano máis. E así celebramos 25 a máis. E con vos disfrutamos alá donde vai. E pra nos outra marajotiña non hai. Eu acordome que eu era un rapaz e un montañés, que era o alcalde, había dúas burras, unha que chamaba Marisol e un burro que chamaban o Cordobés.
O Cordobés era grande, Marisol era pequena. E claro, Manoliño levaba a burra do alcalde, que era... Chegando ali ao obelisco, estaba o obelisco, non estaba sempre. O burro empalmouse, botouse arriba de Marisol, alá vai o alcalde, alá Manoliño ca maleta polo medio, ali houve un escatufrito da xente a rir, claro, non? Eso tamén era Guardamales que existía. Acuden ustedes este paperroto que morreu a burra de Juan o Piloto. Ai, sí, de Juan o Piloto. Ai, sí, de Juan o Piloto. E Juan o Piloto choraba por ela. Dios, miña burra bella. Ai, sí, miña burra bella. Ai, sí, miña burra bella. E que na enterrou foi o San Cristal, co sacho no cu, cabela na man. Ai, sí, co sacho no cu. Ai, sí, cabela na man. Velaiki, estamos un ano máis. Porque a xente non quere... Claro que se morre xente, unha vez que morre xente... A xuventud non quere seguir. Agora non hai xente para entrar. Non queren seguir, entonces pasa eso. Así pasa cas corales e así pasa... E pasa con todo, se te fijas. Falando tamén do carnaval, os choqueiros. Tamén. Non sabe, non? Non sabe, non? Eu ibas pola calle e encontrabas. Pero o daqui, o típico choqueiro. Non. Perdeuse. Porque veu todo importado de fora, tanto disfraz, tanta pluma, tanta historia, e iso non é o noso carnaval. Aquí o carnaval era poñer un pantalón de teu pai, de teu abuelo, unha chaqueta de tal, un paraguas, un bastón, unha careta, e teña a facer por aí ruido, a petarña a porta, ou tirarña... Mira que se pasaba. Ou tirarña moscas, ou como lle chaman, ou formigas. Pero eu tiñalle medo aos choqueiros de... Ai, porque antes pillaba, eu tiñalle medo. Era noite, Que vamos ás casas da xente a comer as fillos. Facían minma, corre, cara. Buscaban, si, Pero todo vai cambiar. Esos tempos de antes eran moi bonitos. Hai sitios que conservan ainda. E a cantidad de xente polas calles. Pero aquí na Aquí perdeuse moito, porque na miña xuventud teñeme disfrazado de choqueiro. Perdeuse, foise perdendo. Bueno, o que si sabemos é que desde que esta comparsa se armou, non que se fixo, que se armou, porque nós chamamos armala, non? A raíz de nós viñeron outros, porque senón eu penso que ainda hoxe non existiría ningún. Eso interesa do xisto. Lucha a Carraspella. María José Acouta. Manolo Catoira. Son Milagros a Carballeira. Chame María Teresa Torrada. Eu digo o apellido que non teño mote, Lareu. Son Mari Carmen a do Pan de Millo. Hola, eu sou Manolo sin mote. Salvador Crespo, Pedra Mojeira. Eu son Marisa, conóceme pola Rianxeira. Mondragón o Gaiteiro. Eu son Isabela Pita. Hola, son Rosa, a prima do director Luís. Ai, me chamo Esther. Esther de Baldo. Baldo da Lagoa, o de Esther. Mira, eu teño tres motes. Son Luisiño, son Luís o Monajiño e son Luís o da Couta. E cada un que collo que queira. Marajote Guerra! A la filonai, onionai, a la filonai, caidu. Do tan duru, tan dururu. A la filonai caidu. A miña virxen dos tomates, que veña baixo, veña. Que veña regalos tomates, que lle están apudrecendo.